A historia de INSA do sector das artes gráficas é común a doutras experiencias ligadas ás axudas públicas procedentes dos planos de reindustrialización da comarca de Ferrolterra, como o Plan Miner, e que acaban por padecer problemas de viabilidade unha vez que rematan os subsidios. Aquí na localidade das Pontes, pois os dous últimos anos foron de decadencia de empresas, caídas, peches, todo de empresas que crearon e se aumentaron nos polígonos tanto de Penapurreira como dos Airíos. A base das axudas, sobre todo Plan Miner, pero as de calquera de reestructuración do naval, como do Plan Ferrol, é dicir, calquera dos planos que existen na comarca tamén lles afecte, maior ou menor medida, pois todas esas empresas foi o momento de chegar á crisis, acabarse esas axudas e todas empezaron a ter problemas serios de financiación. Esta incluso, pois, cronolóxicamente é matemático, non? O último ano, 2009, se acaban as axudas, o 2010 xa ten un problema de refinanciarse casi en tanto que a cantidad económica que percibiu polas axudas. E INSA, con case 400 operarios e operarias, todos eles en torno aos 35 anos, estableceuse no ano 2000 nas Pontes en base ás axudas dos planos do carbón. A día de hoxe conta cun cadro de persoal superior ao de Endesa e mantén outro centro en Andrade, Ponte de Aume. A partir de 2005 comezan os problemas e en 2008 e 2009 levanse a cabo 8 xornadas de folga en prol de melloras laborais por riba do convenio estatal. En 2010 e 2011 intensificase a conflictividade en base á falta de previsión e problemas financeiros da empresa, que deixou de percibir unhas axudas que até entón significaran alrededor de 50 millóns de euros. No ano 2009-2010, a empresa, é dicir, despois de percibir as últimas axudas, se ten que refinanciar en 40 millóns de euros con crédito sindicado, non? Entón, o problema que argumenta a empresa é que, debido á crisis do sector, que é certo que existe, non? A empresa non daba afrontado eses pagos que teñen que empezar a amortizar a partir deste ano, non de xuño deste ano. A base desa excusa, pois, o que nos venen a poñer enriba da mesa e esperando, evidentemente, foi a aplicación da reforma laboral totalmente, non? En 2012 a empresa tenta impor un plano agresivo aproveitando a reforma laboral do PP, que suporía un 30% de reducción salarial e 29 despedimentos, obtendo unha resposta contundente por parte dos traballadores e traballadoras. Neste conflito, ainda nós non tendo nin a presidencia nin a secretaría dos comités, pero si tendo a responsabilidade e o apoio da maioría do taller, non, da mão de obra directa, digamos que si tuvemos o papel principal do conflito, non, para o bo e para o malo, non, que sin estes casos, xa que foi un conflito que queimou moito, tanto ao comité, aos traballadores, foron moitos días, pero con unha conclusión, pois, positiva, entendemos. Desde que nos comunican as medidas, iniciamos unha serie de movilizacións, por chamar de alguma maneira, encerrándonos nos locales nos centros de traballo das Pontes, e a resposta da empresa, outra vez máis desorbitada, comunicando despidos, da maneira que tal. Levamos á asamblea toda a problemática, é o que sale da asamblea unha folga indefinida. Que moitos dos compañeros se enteraron por ingreso bancario do despedimento antes que notificación por escrito da empresa, verbal ou calquer tipo de notificación. O primeiro que se atoparon foron ir ao banco a sacar cartos e pues, ter unhas cantidades fora do normal, non? Evidentemente, en concepto de indemnización. Unha folga indefinida que, pues, outra vez máis promovida pola CIGA, xa que desde o primeiro día da folga, incluso compañeros dentro dos outros sindicatos que forman o comité, pois xa querían levantar a folga. Nos vimos, bueno, xa nunha situación que outra vez máis tivemos que tirar do carro. Outra vez máis tirando do carro, con presións dentro do comité. Estamos vendo que as medidas que nos están aportando, que nos implantaron e que tal, o único que fan é precarizar o posto de traballo, que traballemos nunhas condicións peores, pero non garante a viabilidade, nin moito menos o pagamento dese crédito. Incluso a propia compañía, cando estábamos a negocialo, que era un dos temas que máis desanimaba a plantilla, agora mesmo te plantexe unha baixada salarial preto dun 30%, que era a pretensión inicial, pero sei que dentro de 2 anos non é a solución. Eles xa o decían, ¿no? Incluso enfocaban a reducción das condicións económicas e sociais dos traballadores, ese aforro que eles plantexaban iba todo en base a poder renegociar coa banca, nunca en alternativa a solución ao problema, ¿no? Sino, isto me permite renegociar coa banca, despois, dependendo das condicións que me queden, pois, a ver que facemos. Empezamos facendo unha andaina desde o centro de traballo hasta as Pontes, aproveitando tamén para manifestarnos polo Concello das Pontes, polo que é a zona urbana, con unha moi boa resposta por parte dos veciños, que nos apoyou, pois, de forma masiva, outra vez máis os veciños. O que despois, pois, fomos a delegación do goberno, fomos manifestar a delegación do goberno, fomos doar sangre, concretamente ao Concello de Neda, xa que, bueno, pois, cunha pancarta de que antes de que non la quiten, preferimos regalala,
non? Un pouco facendo alusión ás condicións que nos querían impoñer a empresa. Despois tamén fomos ao Parlamento Galego invitados polo compañeiro Nandi, tamén onde saleu a proposta, unha proposta por parte del da situación da empresa e a ver en que iba a quedar. Era a guerra concretamente, o de traballo, o de industria, a guerra. E nada, foi eso, un pouco máis. Fomos despois tuvemos varias visitas, varias reunións con Noigape, mas que bueno, decepcionado total. Como membro do comité de empresa e como traballador de INSA e como galego, decepcionado totalmente co Javier Aguilera este, que bueno, para min un impresentable, un auténtico impresentable. Pois que a ver que queríamos, que el realmente lle daba igual 300 postos de traballo, que lle daban igual, que non mareáramos moito, que aceptáramos, que tal e como estaba a situación a nivel nacional, pois que era o que había, que aceptáramos e punto. Despois de 25 xornadas de folga, logran reducir considerablemente o impacto negativo das medidas, reducindo até o 5% as baixas salariais, fronte ao 30% inicial que pretendía a empresa. Manter aos traballadores fora tantos días como foi co desgaste que tuvo este conflito, pois costou moito. A empresa neste, pois fixo moitas, moitas presións, chamadas de teléfono a xente estratégicamente xa para romper a unión que había desde os traballadores. Outra da problemática que tuvemos é que foi a excesiva presencia policial dunha maneira que parecíamos terroristas. Cando éramos pois, 300 personas en varios turnos ao día reclamando os nosos dereitos, e algo que creíamos que é noso, pois unha resposta policial, pero totalmente desproporcionada. Na que, bueno, uns controis de que si de DNIs, que si amenazas, que si, bueno, pois, desproporcionado de todo. Aí sí que se gastaron cartos. Poden achacar só ao sector, é dicir, unha empresa neste sector con esta cantidade de axudas, aínda tendo en conta que o sector si está, bueno, mudando, cambiando, reducíndose, non só se poden achacar ao tema do sector, non? É dicir, aquí para dende a CIGA temos claro que houve unha moi mala xestión desta empresa, do grupo. É certo que a mellor nun ano podes ter un desfase por culpa da reducción, que a paxinación que non contara que se recibes tanto ou que perdeses algún cliente, pero non esas cantidades que estamos a falar, non? É dicir, evidentemente hai unha falta de previsión de xestión importante, non? Que nos levou a esta situación. En primeiro lugar, quero dar as gracias a CIGA por pensar en nós para darnos este premio e tamén a dedicar este premio a todos os traballadores e traballadoras que aguantaron 25 días de folga indefinida con unhas trabas e unhas presións tremendas, soportando frases como a responsable de recursos humanos de en 15 días os teño como borregos ca cabeza pa baixo entrando pola porta a traballar, chegando a unha mediación. Na propia mediación o primeiro que nos din é: sabedes como está a reforma laboral, non? Pois sí, compañeiro, pero a parte de inxusta, nos parece que non nos van quitar 2,4 millóns do noso salario para aforro da empresa, que levou 50 millóns de euros en subvencións públicas. Tamén facer unha... Tamén quería facer unha mención especial para a Comisión UGT, porque gracias a eles me sinto máis orgulloso de estar na CIGA, porque está... Xa penso que todos temos exemplos de como traballa esta xente. Bueno, máis que nada, gracias a todos e moito ánimo.